Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e isto é un espazo para mover o corpo e activar a mente. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, eu moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Moi ben. Aniñas de comezar. Imos aló. Despois dunha lesión hai que volver a facer exercicio, volver a retomalo, pero con cuidado, sin forzar, pouquiño a pouco. A modiño. Despois dunha lesión hai que ir a modiño. Facendo as cousas de xeito correcto, sin presa. A modiño. Sigo mando ao médico e non ir de valentes que eu podo ou teño presa. Hai que dar tempo ás cousas porque senón é probable que ainda nos manquemos máis e tardemos máis en recuperarnos. É complicado, pero o que non podes facer é deixala inmobilizada. En todo o corpo, pero sobre todo os ombreiros son moi complicados de sanar despois dunha lesión. Entón hai que facer mobilidade a diario. Con mobilidade articular, orelliña a un lado, e outro movimento do pescozo, movimentos curtos, suaves, arriba e abaixo. Iso é. Imos cos sombreiros. Oye, Anxo, vin aí un vídeo de que tocabas a guitarra. Bueno, estou aí empezando, que encontrei un profesor de guitarra flamenca aquí en Ourense e teñome que poñer aí a tope con eso. Ah, E pois, que tal? moi ben. Por de momento acabo de empezar, entonces... Digo o profesor. Pero xa Claro, sabes, claro, acabo de empezar co profesor. E que tal? De momento, ben, é a primeira Ben. clase, tuve no outro día. Ben, Pero ti xa és capaz de tocar así algunha canción? Ou... algo podo tocar por aí, pero pouca cousa. De momento, nada. Más a cintura. E vos tocades algo? eu matriculárame no conservatorio para gaita. Bueno, non se me daba mal o que pasa co solfeo. Oi. Iso non había can... non daba pé con bola. E bueno, cando estudiabas que tiñamos que tocar a flauta. Cambio. A flauta era... Sí, eu recordo tamén en música. E a mí música dábaseme fatal. Non me gustaba nada. E mandábamos tocar a flauta. É algo que nunca se me deu ben. Tocar instrumentos non. Como moito bombo, que pum, e xa. O triángulo. Ai, claro, pero tens que Xuntamos saber... pernas. Bueno, pero tens que saber cando tocalo, non o Pero bueno, todo. se poderades, cal tocaríades? Pois mira, eu con 6 anos dixenlle a miña nai que quería aprender a tocar o piano. Entón levoume ao conservatorio porque a miña irmá tiña unha guitarra, estaba indo a guitarra. E cando me dixeron que tiña que estudiar primeiro 5 anos de solfeo, dixenlle que non, que o que quería era tocar o piano. Xa. Eu non quería estar, entón non quixen ir. Xa. É que eu creo que eso pode pasar a moita xente, É a asignatura pendente Pulso nos miña, cellos. por eso os meus fillos tocan os dous o piano. Tocan o piano os teus fillos? Sí, Ova. por a asignatura perdida da nai. Hacia adentro. Eu non fixen solfeo, pero vos sí. Non fixeron solfeo, foron a clases particulares e despois Cambiamos de pé. aprenderon a ler a música. Hai unha asignatura para eso. Pero que coño, Hacia foi dentro. solfeo, non me digades. Sí, a verdad, a mí é algo que non me tira nada, Moi ben, imos empezar co quecemento, imos facer 30 segundiños de marcha. Bueno, Noemi, ti, se puderes tocar algún instrumento, que non sei se tocas, cal tocarías? Eu gustaríame aprender, teño en lista de pendentes, a pandeireta. E de pequena quería tocar a batería. Ah, ves, eu tamén, eu collería a batería ou a guitarra eléctrica. Din que a batería que é o máis difícil para aprender a tocar. O sea, que é o instrumento Sí, máis ten que ser difícil para complicado, tocalo ben. Din co piano o violín. No, o piano é máis sinxelo, Sí. porque se repiten as notas, as escalas. Vale, imos agora aí golpeando cos xonllos Pero a arriba. batería... Mira, este día estuve en Madrid e vía un destes que leva cubos e recipientes e todo, sabes, no, Sí. que hai pola calle. Tocando aí é unha pasada, tío, o sea, encantaríame, O sea, eso é arte. E a guitarra tampouco é fácil, No, ten que ser moi complicado. ten que ser- Porque instrumento ten que ser complicado. Non é nada. Por eso é importante empezar de pequenos, porque colleno como un xogo e vanse adestrando.
Sí, pero a ver quen lle compra un tambor a un rapaz pequeno para hacer na casa que despois non che deixa tranquilo todo o día. E os veciños... Vale, imos agora saltando a corda. O meu afillado, cando cumpliu os 2 anos, comprei unha batería. E o meu compadre dixo, cando teñas fillos hasta acordar de mí. Claro, vai che devolver. Xa me devolver. Ah, claro. Por 2. No, con unha foi suficiente. Un pouquiño máis, movimento aí de pulsos. Imaginamos que temos esa corda nas mans. 3, 2, 1... Vale. Ben. E hoxe estuvemos moi musicais na clase falando dos instrumentos que sabemos tocar ou que nos gustaría. E aquí hai para todos os gustos. Eu a guitarra é algo que sempre me encantou, pero nunca encontraba ningún profesor de guitarra flamenca, que é o que me gusta, pero aquí en Ourense é complicado eso, e encontrei. Imos comezar co primeiro. O que vou facer é coller os halteres que menos pesan e imos facer elevación frontal, vale? Pero imos primeiro cunha e despois con outra, de acordo? Veña, imos facer 10 en total, collemos aire, exhalamos. Subimos ata a altura do ombreiro. Imos facer 10 con cada brazo. 3. Imos ca última con cada brazo. Vale. E sabedes que a música, aínda que é bonito tocar o instrumento, unha satisfacción persoal a nivel, como se di, de xente con demencia e todo eso, lembrase das, a nivel terapéutico, É verdade, é moi importante. Sí. Veña, collemos agora, imos pasar ao seguinte exercicio, imos facer xa o mesmo, pero cas dúas, de acordo? De repeticións total, collemos aire e exhalo. Iso é verdade, hai xente que ten o mellor Alzheimer, enfermidades desas, sí que se acordan das letras das cancións. É curioso. Porque lles activa a zona do cerebro no que está todo eso almacenado. 8, 9 e 10. Perfecto. Bueno, con un e con outro como que balancea o corpo, pero cos dous tes que coller tú o pulo para levantar. O empuxe Arnold, vale? Que ven polo famoso Arnold Schwarzenegger. Vale. O que imos facer é o seguinte, ímonos a colocar nesta posición de inicio, de acordo? Fixadevos que a pelve non este cara adiante, vale? Non temos aí a zona lumbar aí dañando, simplemente aí posición neutra, collo aire nesta posición e solto, elevando e volvo a posición de inicio, vale? Imos a facer 10 repeticións, collemos aire, exhalo arriba e volvo a posición de inicio. 2, 3, o baixar o xuntando os cóbados, 4, 5, Tira. 6, 7, por eso collín os halteres que menos pesan, que senón iba a acabar reventado. 9, e última, e 10. Recollemos. Ai, a min encanta Arnold Schwarzenegger. É o exercicio que leva o seu nome tamén. Sí, gústame. E tira, tira moito. Pero, bueno, perdónolle porque me gusta como traballa nas películas. Colocamos na posición de inicio, son 2 series de repeticións, collo aire, exhalo, envigo cara adentro, manteño o lombo recto, a pelve nunha posición neutra, cinco, 6, 7, 8, 9 e 10.
Sayonara, relaxamos. baby. Sayonara, baby, como dicía. Ui, como pica. Pica, a verdade é que sí. Veña, o seguinte exercicio, imos traballar os tríceps. E os imos traballar levando o codo aí apuntado cara ao teito, o halter aquí detrás da cabeza, collemos aire, exhalo, estendendo. Facemos 10 con cada brazo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Cambiamos de brazo, mesmo exercicio, collemos aire, exhalamos arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfecto. Hoxe estuveron moi calados na clase, sí. Non é o normal. Hai clases que se dan máis a rir e outros case a chorar. Coloco xeonllos separados en chura das cadeiras, agarro o haltere ca man dereita, levo o haltere cerca das costelas, o cómodo apunta hacia atrás e vou estender o brazo 10 veces cara atrás. Collo aire, exhalo. 1, 2, 3. Sempre volvo a posición de inicio, vale? O haltere acaba cerca das costelas. Sen separar moito o cómodo. 7, 8, 9 e 10. Imos cambiar de brazo. Como imos? Ben. Ben, así me gusta. Veña, ánimo. Posición de inicio, collemos aire, exhalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfecto, imos relaxar atrás uns segundiños. Eu estuve con 5 kilos porque aparte esos halteres son cómodos, teñen bo agarre, costan pero tampouco moito, non son floxiños, son perfectos. De novo, collemos o haltere ca man dereita, collo aire, exhalo, hacia atrás. Sen abrir moito o cómodo. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Veña, imos cambiar de brazo. Mesma posición, collo aire, exhalo. 4, 5, 6, 7, 8, ánimo, 9 e 10. Moi ben. Tira máis en cuadrupedia, porque non tes todo o corpo para facer palanca, como digo eu. Costa máis en cuadrupedia, sí. Bueno, hoxe estuvemos moi caladinos facendo os exercicios, estábamos moi concentrados, ao mellor quizás pensando si retomamos os instrumentos musicais, o que sei. O seguinte exercicio van a ser as flexións, de acordo? Imos seguir traballando esa zona dos tríceps, tamén ombreiros e peito. Recordamos, se nos costa moito así, xeonllos o chan e peito cara ao chan e despegamos o peito do chan, de acordo? Veña, colocámonos, mans separadas fora da esteira, altura dos ombreiros, formando ángulo de 90 grados. Solamente son 10, chégalle ben. A mí sí. Veña, collemos aire e soltamos arriba.
acerco o peito ao chan e arriba. Moi ben, Noemi. 8, 9 e 10. Relaxamos atrás uns segundiños. Estades traballar moi ben, Caladiños, aplicados. Dá gusto. Hoxe non damos moita lata. Nada. Non sei se é bo ou malo, pero... Veña, agora imos traballar deitados boca arriba. Eu si que agora, por exemplo, vou coller un poquinho máis de peso. Imos facer un traballiño de peito. Que imos facer son as aperturas. E imos traballar en ponte de glúteo, vale? Imos activar sempre aí os glúteos, mantendo a cadera arriba. Entón, collemos os halteres. Talóns cerca dos glúteos. Pés separados a anchura das cadeiras. Vou a traballar aí, mantendo arriba sempre, activos aí. Abrimos os brazos. Brazos semiflexionados, cóbados no chan, arriba ese cuiño apretando e imos facer 10 repeticións. Collo aire, exhalo. 1, 2, mantemos arriba. 3, 4. Envío cara adentro, cada vez que xunto halteres. 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, baixo un pouquiño, recollo, porque quédanos unha serie máis deste exercicio. Relaxamos a zona lumbar, dándolle unha pequena masaxe. Cambiamos o sentido. Moi ben, volvemos. De novo, talón separados a anchura das cadeiras, apretando arriba eses glúteos, abrimos brazos, collemos aire e solto arriba. Dúas máis. Manteño arriba. 9. E 10. Baixamos. E acercamos aí os xeonllos. Cara ao peito. Damos unha pequena masaxe. Estamos a traballar o peito, tamén os tríceps. E o seguinte exercicio sí que vai ser de tríceps, que o empuxe francés, que era ese que se parece aí cando golpeamos o cráneo. Entón, collemos os halteres. Agora vou manter neste exercicio o cu abaixo, vale? Porque teño medo que non nos concentremos ben e caen os halteres na cabeza. Vale, agora, brazos extendidos. O que vou facer é flexiono, acerco os halteres, pasan polo ladiño da cara e arriba. Flexión de cóbado, estiro brazos. 2, 3, vamos facer 10 repeticións. 4, 5, 6, exhalamos cada vez que estiramos os brazos. 7, 8, 9 e 10. Relaxo un segundinho, deixo os halteres a un lado porque imos repetir o exercicio. Imos ben? Sí. Vale, genial. Temos que levar as orellas, verdad? Sí, cerca das orelliñas, como se nos fósemos a golpear a cabeza, pero por un ladiño, de acordo? O que fago é flexión de cóbado, e aí sempre mantendo a tensión. Non fai falta estirar de todo, vale? Casi estiramos casi o brazo de todo e volvo a flexionar, sempre mantendo aí unha tensión no traballo. Veña, collemos de novo os halteres, flexión e extensión.
Iso é. Pois eu estaba facendo mal. Elo? Eu levaba Estaba a xuntando frente. e acercando a frente. No, pero mira, os cóbados, 5, seguide. 6. Que non se abran, vale? Tú falar moito. 7, aí. 8, ánimo. 9, e a última, axudo cheo se non podes, e 10. Perfecto. Por eso preguntaba eu, por que levamos aquí? Sí. Sabes? E non son aquí que tiran máis, aquí tiran exacto, máis. pero sen abrir os cóbados, de acordo? Os Xa, cóbados aí, separados, a anchura dos ombreiros. Veña, agora, toca empuxar aí, cara arriba, empuxe de peito. Si que imos facer agora, ca pelve arriba, sí? Facendo ponte de glúteo. Entón, pese para as anchuras das cadeiras, collemos os halteres, flexionando desta maneira, 90 grados, altura dos ombreiros, a pelve arriba, apreto glúteos, collo aire e xunto, halteres arriba. Collo aire baixar e solto subir. Catro, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Descanso uns segundiños, levando aos xonllos cara a nós. Relaxamos zona lumbar. Estamos rematando a clase. Cambiamos. Ánimo, rapaces. Xa queda pouco. Volvemos á posición de inicio. Quedan uns 10 repeticións deste exercicio. Arriba, apreto glúteos, manteño aí. Collemos aire e soltamos arriba. E teño unha boa noticia para vos, Así? Quedan 5 repeticións, 4 e xa rematamos a clase. 3, 2, 1 e imos ca última. Moi ben, baixamos, estiramos, brazos cara atrás. Estiramos pernas, aí uns centímetros, imos a gañar aí. Penso que xa medrei. Levamos ahora o xeonllo dereito cara ao lado esquerdo, brazo dereito estirado, altura do ombreiro. Estabas a estirar aí, Anxo, que estabas aí... Estaba despertando xa. Despertando, non? Xa pasaron a leiteira. Cambiamos. Vai con efecto retardado este home, O caso que vaya chegando. Verdad, Anxo? Estrella, a tua fiel... Falou o cego e nunca viu. Despaciño, ímonos colocar de pé. Que dicías ti? Que estrella defensora do Anxo? Sí, defensora, sí. Home, a miña estrelliña. Veña. Bueno, Raquel tamén, Queixarás. Estamos aí arriba. Bueno, douche unha de Imos cal ao outra de ladiño. Ao final defendemos de todos, así que... Ao final sí, cariño este rapaz. Cambiamos. Volvemos cara ao centro. Collemos aire, soltamos. Xuntamos máis ao ladiño. Na casa non o queren. Ana está cansado del. Bueno, para que demos Cambiamos cara a outro, anda aí en cordiala, e despois sube aí as redes sociais. Volvemos cara ao centro, despaciño cara arriba, imos tirar do cóbado cara abaixo, temos que tirar aí ben os tríceps. Cambiamos de brazo. Recordad na casa estirar máis tempo que nós. Moi ben,
fantástico traballo Xintiña, moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo e a mente agradecio. Eu son Edi, o vosso adestrador, e recordade, mantede o pulso activo. Ui. Moi ben, así me gusta. Así. Anda.